Algunhas cidades rozan o cheo, como a Coruña ou Vigo, que concentran as viaxes en avión polas obras na Lavacolla. A ocupación media da comunidade nas zonas urbanas rolda o 80%, clara aposta polo turismo de cidade para esta escapada. Boas tardes, primeiro día de apertura, o sábado pola mañá, dos puntos de atención continuada. Isto significa que dende agora os PAC abrirán sábados e domingos 24 horas e tamén os festivos. A maioría dos centros xo estaba facendo con persoal voluntario. Os pacientes aproban a medida conscientes de que unha urxencia pode xurdir en calquera momento. Tamén valoran que así as urxencias hospitalarias poden sufrir menos presión. La urgencia te puede surgir en cualquier momento. Un accidente, entonces pues bueno, son 24 horas, pero hay que dar el servicio. Pues moi cómoda e moi rápida, que evitas tamén en plan saturar Santiago, sobre todo no hospital, no clínico. Hoxe, 2 de maio, celébrase o Día Internacional contra o Acoso Escolar. O curso pasado rexistráronse en Galicia máis de 90 expedientes oficiais catalogados como violencia dentro dos centros. Por iso, as administracións traballan continuamente na tolerancia cero fronte a este tipo de maltrato. Un problema social que ten consecuencias irreparables na vida de quen o sofre. Perderon a capacidade de disfrutar das cousas que lle gustan, perderon a capacidade de confiar en outras persoas, nas persoas que lle rodean ou nos iguales, persoas que como que se apartan, ás veces din que non se queren relacionar, pero non é que non se queiran, é que doe moito. E Donald Trump ameaza con enviar un portaavións a Cuba tras endurecer as sancións á illa. O presidente dos Estados Unidos tamén anunciou a retirada de 5.000 militares de Alemaña como represalia polo rexeitamento do goberno alemán á guerra en Irán. E seguro que lembran as imaxes do rescate das vacas no río Miño o seu paso por Taboada. Pois ben, 24 horas despois de rematar o operativo, os dous irmáns propietarios da explotación recuperan xa a normalidade. Só morreu unha das 19 vacas que escaparan por culpa do lobo. Pois están relativamente ben. Algunas seguramente perderá a súa cría, e outras teñen fortes magulladuras de caer por a terraplén. Ribadavia convértese hoxe na capital do Ribeiro, coa súa histórica Feira do Viño. Unha cita imprescindible para brindar coas mellores adegas da denominación máis antiga de Galicia. Nuns minutos estaremos ali en directo. Comezamos. Desta hora, se o precisan, poden achegarse a un PAC porque dende hoxe xa abren todos pola mañá. Si entra en vigor o novo horario dos puntos de atención continuada que van estar abertos as 24 horas todas as fins de semana prestando o servizo ininterrompido. Iria Soengas. Si, desde hoxe os puntos de atención continuada do Servizo Galego de Saúde estrean un novo horario porque van abrir os sábados durante as 24 horas do día e non só a partir das 3 da tarde como se veña facendo ata o de agora. O obxectivo é reforzar a actividade asistencial na atención primaria e é unha medida que se vai a sentir só nalgúnas áreas sanitarias porque outras, como a da Coruña, Ferrol e Vigo, xa viñan aplicando este horario ata o de agora. Para dar cobertura a este novo horario vanse crear máis de 200 postos de traballo nos próximos 3 anos. Un 100 serán para médicos, 80 de enfermería e 31 para persoal de xestión e servizos. Dende este sábado amplíase o horario dos puntos de atención continuada. Abrirán as 24 horas do sábado e non só pola tarde como a toda agora. Deste xeito vaise prestar servizo de xeito ininterrompido durante toda a fin de semana e tamén os días festivos. O obxectivo é reforzar a actividade asistencial na atención primaria e aliviar a carga das urxencias. Trabajamos de forma continuada, atendiendo tanto elementos programados que no puedan ser demorables de viernes a lunes, pero sobre todo la asistencia urgente. La asistencia urgente trabajamos en red, nos coordina el 061. Me parece muy buena idea. Pues hombre, es un servicio necesario. Una urgencia te puede surgir en cualquier momento. Un accidente, entonces pues bueno, son 24 horas, pero hay que dar el servicio. Nos aquí en Bertevinanza estamos moi preto de Santiago, pero sí que é verdad que poder acceder ao PAC antes que ir a Santiago sempre ao final é unha cousa moi cómoda e moi rápida, que
evitas tamén en plan saturar Santiago, sobre todo no hospital, non no clínico. Un novo horario que se vai implantar só en 4 das 7 áreas sanitarias galegas, porque as de Ferrol, A Coruña e Vigo xa o viñan aplicando toda agora. Para darlle cobertura a este cambio, Sanidade vai crear máis de 200 postos de traballo. 100 serán para médicos, 80 para enfermaría e crearánse 31 prazas de persoal de xestión e servizos. A inversión prevista supera os 10 millóns de euros. E tamén hoxe entra en vigor a norma que reforza a protección ao persoal sanitario galego. A partir de agora, as agresións a médicos, enfermeiros e outros profesionais do sistema de saúde poderán ser sancionadas con multas que van dos 300 aos 15.000 euros. A medida actualiza a legislación vixente e amplía seu alcance a todos os profesionais do sistema de saúde, incluindo os centros privados e tamén o persoal de transporte de enfermos e feridos. O ano pasado, o persoal sanitario galego sufriu preto dun milleiro de episodios violentos, dos que 1 de cada 3 foron agresións físicas. Continuamos falando de agresións, agora centrados no eido escolar, porque hoxe é o Día Internacional contra este tipo de acoso coñecido como bullying. O curso pasado, Galicia rexistrou 91 expedientes oficiais considerados violencia dentro dos centros educativos. Un problema social que deixa secuelas a longo prazo nos estudantes. Por iso, as administracións traballan na prevención e na tolerancia cero. O Instituto de Cacheiras, en Teo, acolleu este ano o acto conmemorativo da Consellería de Educación contra o acoso escolar. Unha representación teatral e un mural serviron para visibilizar a necesidade dunha convivencia respetuosa. Ademais, levouse a cabo a sinatura das primeiras adhesións á nova rede de concellos contra o acoso escolar, unha iniciativa da Xunta e a Federación Galega de Municipios e Provincias para coordinar os recursos que require combater esta problemática. O seu lema o acoso escolar é unha lacra que afortunadamente non está moi xeralizada, pero sí existen un número de casos que obviamente deixan a veces moitas secuelas nas persoas que o sufren e tamén nas persoas que participan directo ou indirectamente del. E como se veu aquí, pois todos somos en certa medida responsables e todos formamos parte da solución. Es muy complicado salir de esto tú solo, muchísimo. Porque si no tienes otro estímulo externo que no sea que te hagan daño, que te persigan y que te acosen, es como muy complicado sentir que no te mereces eso. É o testemuño de María, unha moza que desde os 10 anos sufriu acoso escolar. Agora xa adulta quere rachar coa lei do silencio, que moitas veces rodea as agresións físicas, verbais ou illamento social. Os profesionais insisten en que é fundamental anticiparse, traballar na prevención e atender os cambios que se detectan na rapazada. Encontramos con persoas que perderon a capacidade de disfrutar das cousas que lle gustan, perderon a capacidade de confiar en outras persoas, nas persoas que lle rodean ou nos iguales, persoas que como que se apartan, ás veces din que non se queren relacionar, pero non é que non se queiran, é que doe moito. Ás veces incluso a propia persona que o sufre lle costa identificalo, porque as persoas intentamos superar e afrontar, entón dicimos, isto non é para tanto, bueno, xa o arreglarei, bueno, non pasa nada. Vais acumulando hasta que perdemos forza e xa non podemos afrontar máis. As contornas dixitais ampliaron o espazo escolar tamén para a intimidación e as agresións. Segundo os últimos datos do Ministerio de Educación, máis dun 9% das rapazas e rapaces sufriron acoso a través das redes. É como un virus que non se ve, pero que está en todas partes, ou que pode estar en todas partes. Cando é acoso físico, pois a persona, con separarse pode tomar distancia ou poñerse un momento a salvo. Co ciberacoso podes estar sendo acosado en calquer lugar, en calquer sitio, en calquer momento. Desde o Colexio de Psicoloxía insisten na necesidade de implicar toda a sociedade máis aló do profesorado e as familias, promovendo valores como o respeto, a empatía e o cuidado mutuo. Se reduzouse a oferta e o pouco que hai marcha rápido. Nós, na máis poñer o anuncio, ás 2 horas temos que parar o anuncio, porque hai un aluvión de chamadas.
Pois é a realidade a que se enfrontan moitos cando buscan piso. A oferta é moi reducida e en canto sae unha nova opción nos portais inmobiliarios, estas directamente voan. Cada vivenda en alugueiro ten 36 interesados de media na nosa comunidade por provincias. Pois imos ver como Lugo é na que menos se contacta cada anuncio, unhas 15 veces, seguida de Ourense con 19. En Pontevedra son 21 as chamadas e sobre todo o dato dispárase na Coruña. Ali son máis de 50 os contactos que se realizan por un inmoble. Con esta presión sobre a demanda, moitos buscan opcións na contorna. Non, é que ahora xa empezou a se poñer difícil hasta nos arredores. É dicir, xa non é só na ciudad, porque antes, pois, ois, non podías na ciudad e ibaste a unha zona cercana, 15-20 minutos, pero ahora incluso está se poñendo difícil esas zonas, porque xa te digo, están se contagiando eso. É que a alta demanda e a escasa oferta dispara os prezos en todas as zonas. As aforas da Coruña, por exemplo, concellos como Arteixo, Carral, Cambre, viron como as rendas se incrementaron nos últimos tempos en máis de, ollo, 200 euros. Aí o teñen, dende 400 pasando a 650. Agora vivir a 20 minutos en coche do centro, pois é tamén caro. E iso continúa dificultando o acceso a vivenda, sobre todo os mozos. No último ano, 2 de cada 3 menores de 34 anos vivían cos seus pais. Polo tanto, elles absolutamente imposible independizarse. A vicepresidenta segunda do Goberno e ministra de Traballo e Economía Social asegura que o da vivenda é o principal problema do país. Antes de participar nun acto con cooperativas galegas na Coruña, Yolanda Díaz insistiu en que volverán levar o decreto que prorroga os alugueiros ao Congreso dos Deputados e reiterou a súa disposición ao diálogo e á negociación. Non nos imos rendir. Esta norma serviu para salvar a miles e miles de persoas e imos volver a facelo. Nos estivemos negociando con todas as formacións políticas, non foi por nós. Agora, somos capaces de estar negociando sin levantarnos dunha mesa, obviamente, polo ben do noso país. Queren negociar? Adiante, poñámonos o luns mesmo. E hoxe é 2 de maio, Día da Comunidade de Madrid. Por segundo ano consecutivo volveuse a celebrar sen presenza do Goberno nin desfile militar. A presidenta Isabel Díaz Ayuso foi a encargada de presidir os actos. Neste día festivo na Comunidade de Madrid, no que se conmemora o levantamento dos madrileños contra Napoleón, a presidenta Ayuso presidiu a tradicional ofrenda floral aos heróis do 2 de maio de 1808. Aproveitou para lembrar a falta de apoio, dixo, do Goberno os proxectos madrileños. ¿Cuántas oportunidades estamos perdiendo en estas circunstancias? Un acto no que por segundo ano non estivo presente nin o Goberno nin o Exército. O presidente Sánchez aproveitou as redes sociais para felicitar os madrileños, mentres o secretario xeral dos Socialistas de Madrid, que confirmou que será el o candidato ás vindeiras eleccións da comunidade, acusou a presidenta Ayuso de sectarismo. Con toda la fuerza, con toda la ilusión, con todas las ganas y con un objetivo claro para que miles y miles y cientos de miles de progresistas vean que hai unha alternativa posible en Madrid. Si estivo presente o presidente do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo, que apostou pola normalidade institucional e denunciou a actitude de confrontación do Goberno coa Comunidade de Madrid. Madrid non necesita zancadillas. El Gobierno Autonómico de Madrid, los ciudadanos de Madrid, lo que necesitan es acompañamiento. Un acto no que se entregou a Gran Cruz da Orde a 14 personalidades. Entre os condecorados deste ano destacan o presidente da ONCE, o presidente do Atlético de Madrid ou o piloto de Fórmula 1, Carlos Sainz Jr. E os socialistas galegos acusaron hoxe o PP de Lugo de empregar as institucións públicas con fins de partido. Lara Méndez acusou os populares de favorecer uns organismos ou outros dependendo da afinidade política. Pois que este uso fraudulento que fan das administracións públicas non cerramos tampouco a ningunha porta a poder facer outro tipo de denuncias ou utilizar outras vías de denuncias. Mentres, a secretaria xeral dos populares galegos responsabiliza aos partidos da oposición de incitar ao odio na moción de censura no Concello de Lugo. Paula Prado acusa, ademais, a socialistas e nacionalistas de empregar a política para adoutrinar nunha única dirección. Así se pronunciou Prado no arranque do primeiro torneo de debate que organiza a Fundación Alfredo Brañas en Santiago. Prado reivindicou o diálogo en política fronte aos partidos que optan polo conflito e polo ruído e puxo o foco no que está a acontecer na cidade de Lugo. Están por incitar ao odio, a descalificación, a manipulación, en lugar de defender, pois, se había algo que defender,
na súa xestión ao frente do goberno de Lugo, pois non son capaces. Por que? Porque non hai nada que defender, porque Lugo estaba nunha situación de desgoberno, nunha situación de inestabilidade. Os opositores aprobados que realizaron o exame a un posto de administrativo da Seguridade Social na Coruña en setembro piden ao Goberno unha maior implicación no seu caso. A Fiscalía investiga se neste proceso houbo algún fraude, xa que o índice de sobresaíntes foi moi superior ao esperado. Os denunciantes estudan agora se recorrer tamén pola vía administrativa. A pesar de conseguir a praza, as altas cualificacións obrigan ya moitos a escoller outros destinos. E o Goberno avanza a Bruselas que non adaptará o imposto sobre a renda, o IRPF, á inflación polo menos ata 2028. Isto significa que os tramos do imposto á facenda non cambian, así que se lle soben un pouco a pensión ou o soldo para compensar o aumento dos prezos, poden acabar saltando de tramo e pagando máis. É o que os economistas chaman unha suba encuberta que nos pode custar entre 250 e 2.000 euros o ano. Na práctica, aínda que cobremos un pouco máis, teremos menos cartos para chegar a fin de mes, porque o poder adquisitivo non aumenta ao pagar máis impostos. Os expertos, ademais, advirten de que pode afectar máis a rendas medias e baixas. Con esta medida, o Estado espera ingresar 2.200 millóns anuais extra. É unha nova que coñecemos nas últimas horas. Tras as tarefas de busca, veciños de Porto do Son atoparon o corpo sen vida da muller de 89 anos que levaba desaparecida dende onte. Coñecida na zona, saíra dar un paseo como acostumaba a facer pola contorna da súa vivenda. Durante a tarde do venres buscárona sen éxito axentes da Garda Civil e do GES de Noia. Hoxe sumábanse drons e veciños que finalmente, como lles comentamos, atoparon a falecida nun regato. É posible caso de violencia machista en Barcelona. Un home matou unha muller en plena rúa, en Esplugues de Llobregat. El está xa detido. E secuestraron tamén e drogaron a un home durante 13 días para roubarlle 40.000 euros. Ocorreu en Roquetas de Mar, en Almería. Hai 7 persoas detidas. Os captores mantiveron a vítima sedada nun narcopiso para anular a súa vontade e realizar máis de 170 operacións bancarias. A Garda Civil incautouse de varias armas, material roubado e diversas drogas. Os arrestados de entre 18 e 62 anos xa pasaron a disposición xudicial, pero a investigación continúa aberta para localizar outros posibles implicados. Los detenidos lograron hacer hasta más de 170 extracciones y transferencias con métodos como el Bizum o el hard cash para robarle el dinero a la víctima. En Xirona, os Mossos de Escuadra detiveron 4 homes por secuestrar unha persoa nunha finca agrícola de Pedrafita de Cabanes e trasladala a unha localidade cercana coa fronteira con Bélxica. A vítima, pola que pedían un rescate de 60.000 euros, foi intimidada e gravemente agredida polos secuestradores. Algúns deles tiñan antecedentes por delitos contra a saúde pública. No ámbito internacional, o presidente estadounidense segue deixando titulares con 2 anuncios importantes nas últimas horas. O primeiro, a retirada das tropas estadounidenses de Alemanha e o segundo, a ameaza de tomar a illa de Cuba de xeito casi inmediato. Rosa Conde. Desde aquí, en Florida, refusio do exilio cubano con máis de 1.600.000 persoas, non é de extrañar que onte a noite aplaudisen os comentarios do presidente Trump, cando declaraba que Cuba será a seguinte porque están realmente mal, aínda que dixo que primeiro debería terminar o seu traballo en Irán. Chanceou con que ao seu regreso quizá deixaría o portaavións máis grande do mundo, o Abraham Lincoln. Aí confundiuse o presidente porque é o Gerald Ford. Pero en calquera caso anunciou que podería deterse moi preto da costa e que os cubanos dirían moitas grazas, rendémonos. A place called Cuba, which we will be taking over almost immediately. Tomaremos o control de Cuba case inmediatamente. Así, neste ton, anunciaba Donald Trump a intención estadounidense con respecto á illa caribeña. Engadía que o fará cando acabe o traballo pendente en Irán. Donald Trump realizaba estas declaracións en Florida, horas despois de redobrar as sancións contra a illa. No foco de Trump xa non só está Cuba, tamén países da Unión Europea polo seu posicionamento sobre a guerra en Irán. E así, o Pentágono anunciaba a retirada dos 5.000 soldados despregados en Alemaña,
Unha represalia de Trump polas últimas declaracións do canciller alemán nas que consideraba que Teherán está humillando os Estados Unidos nesta guerra. O castigo de Trump complétase co aumento dos aranceis á industria automobilística europea, algo que golpea directamente o sector alemán. O ministro de Defensa de Alemaña aseguraba hoxe que ante decisións como estas, a Unión Europea debe asumir unha maior responsabilidade na seguridade propia. Por certo, que España e Italia tamén están no punto de mira de Trump, cos que dixo literalmente non estar contento. Mentres tanto, xa van 65 días de guerra cunha terceira proposta de paz por parte de Irán sobre a mesa, pero que segue sen convencer a administración Trump. Unha falta de acordo que pon en perigo a tregua prorrogada dende o 21 de abril. De feito, dende o goberno iraní ven cada vez máis probable o regreso total á guerra. A guerra de Irán nas últimas horas deixaba esta imaxe. Un home de 45 anos subido a ponte Frederick Douglass en Washington para protestar contra este conflito e contra o goberno de Donald Trump. Porta un enorme lazo negro. A policía está continuamente vixiando a zona. Non é a primeira vez que este activista sobe a esta ponte para protestar. Tamén o fixo en 2022. E seguro que lembran as imaxes do rescate das vacas no río Miño seu paso por Taboada. Pois ben, 24 horas despois de rematar o operativo, os dous irmáns propietarios da explotación recuperan xa a normalidade. Só morreu unha das 19 vacas que escaparon por culpa do lobo. Iso sí, as que se salvaron perderon as crías que esperaban. Estes irmáns van tardar en esquecer o susto, aínda que a sensación que máis reina neles é a do agradecemento a todos os que se achegaron a axudar dende o inicio. Un día despois dun rescate de película, a calma reina xa na explotación gandeira de Taboada, onde o mércores escaparan 19 vacas. Os donos, dous irmáns que levan toda a vida traballando no campo, agradecen a axuda recibida por parte dos servizos de emerxencia galegos e asturianos, ademais de todos os veciños. Como son millóns, xuntámonos aquí entre 25 ou 30 personas e dicían, vamos, que isto pode ser posible, que isto hai que quitalas, vai ser posible. É que a raíz de eso, que nadie se lastimara na situación que era, na zona que era, o escarpado que era todo, e que nadie saliera ferido, iso é a tranquilidade que máis me transmite. O balance non foi todo o malo que se agardaba, só perderon unha das vacas, as demais recupéranse xa na explotación. Pois están relativamente ben. Algunas seguramente perderá a súa cría, outras teñen fortes magulladuras de caer por a terraplén, pero bueno, a verdade é que todo o mundo, os servicios veterinarios da Xunta, todo o mundo dixo, parece mentira, que esteñan tan ben despois de caer por ali. Días despois do accidente é o momento de esclarecer os feitos. Todo fai pensar na presenza do lobo na zona. As vacas estaban no pasto, controladas polo pastor eléctrico, pero fuxiron a toda velocidade por unha zona moi complicada. A ida que hai é impresionante. Nin rencor lle guardamos ao lobo. É certo que os animales non escaparían dali se non tuveran medo a algo moi grande. A explotación dos irmáns Gómez vai recuperando pouco a pouco a tranquilidade. Iso sí, pasará moito tempo antes de que podan esquecer o que viviron nestes últimos días. Un rabaño de vacas cachenas chegou aos montes de Couso en Gondomar para facer traballos de limpeza. Mentres se alimentan de xeito totalmente natural, axudan a frear as especies invasoras e a previr incendios. A iniciativa promovida pola Comunidade de Montes combina aforro, sostibilidade e produción gandeira directa. Levan apenas unha semana pacendo nos montes comunais de Couso, no concello de Gondomar. 9 vacas, un touro e 2 puchos de raza cachena teñen aquí o seu alimento. O tempo que comen, eliminan a maleza. É unha iniciativa da Comunidade de Montes de Couso, coa que pretenden manter limpa a superficie forestal, combater as especies invasoras e axudar a previr os incendios. Temos un problema importante de especies invasoras, non só de eucalipto, sino tamén de acacia, e unha especie que non ten rendimento económico ninguno, e aparte non ten rendimento económico, é unha especie que non nos permite onde está que outras producións vayan adiante, entonces temos que controlarla de algún xeito e non queremos utilizar produtos químicos, eso vai en contra a natura do que nos queremos, e entonces apostamos por modelos sostibles e pensamos no tema da gandeiría. A medida que vayan tendo unha zona limpa, mudalas a outra e facerlle rotar para que vayan limpando e sempre teñan pasto, claro.
As reses levan un sistema de pastoreo electrónico e móvense agora mesmo por unha zona de 6 hectáreas, ende que o obxectivo da comunidade de montes é que limpen outras 14 máis. Co que comen as vacas calculan que poderán aforrar uns 1.500 euros anuais por hectárea en labores de limpeza. A súa alimentación é totalmente natural. O gandeiro que colabora no proxecto dedícase á venda de carne directamente ao consumidor, sen intermediarios. O único que comen así a maiores é unha pouca fariña milla que se lle van dar para que, bueno, o día que tes que movelas de parcela ou de tal, sí que te sigan e veñan, pero despois se alimentanse co que collen fora e, bueno, sí que hai que suplementar algo de erva en algún momento porque, oye, o pasto escasea e por agora o monte non está a pleno rendimento. A comunidade de Montes de Couso, en Gondomar, destaca polo aproveitamento integral e sostible do monte, con iniciativas como o cultivo de cogomelos ou de arandos, e tamén con actividades culturais, como o Bosque da Lingua ou a Festa Raxada dedicada á música galega, que van celebrar do 12 ao 14 de xuño. E atendan agora, porque seguro que xa saben que a maioría de cines proíben a entrada de comida e bebida que non sexa as que se venden no seu establecemento. Xa houbo denuncias de clientes, apertura de expedientes e imposición de multas a varios cines en Galicia e tamén no resto de España. Dende as asociacións de consumidores denuncian que non permitir a entrada de produtos de fora das salas é unha práctica abusiva e ilegal. Cando vou, suelo levar as cousas de fora, achadas, porque ali os precios son moi abusivos e pareceme mal de que obliguen a comprar ali as cousas cos precios que teñen, porque xa a entrada xa é cara. Cada vez son máis as reclamacións de consumidores que cando van ao cine nese establecemento non lles permiten entrar con comida ou bebidas que traen de fora e que non mercan ali, unha práctica que está a ser sancionada por ser considerada abusiva e ilegal. É o que estamos reclamando continuamente cando facemos o que chamamos denuncias de oficio, cando nos fan chegar socios e non socios, correos electrónicos dicindo fun a tal cine e non me deixaron levar a miña comida ou a miña bebida, pois nós o que facemos é reclamacións perante a administración para que se investigue e nos consideramos que é unha práctica abusiva e como tal ilegal. O que ocorre é que aínda estamos nunha zona gris, no sentido de que aínda que se van poñendo algunhas multas, o que ten que salir unha norma que diga, que poña negro sobre branco, que eso é o que nos consideramos unha cláusula abusiva e, por tanto, ilegal. Comprando fora levarías máis barato que comprando ali, eso non me parece lógico. Eu creo que é un abuso, pero bueno. Ti estás pagando por o servicio de ver unha película, non poden pedirche obrigatoriedade de comprar ali a comida, entón entendo que a xente pode levar de fora. As multas que se lle impoñen aos cines aquí en Galicia roldan entre os 35.000 e os 50.000 euros. Fora da nosa comunidade, algunhas cuantías son maiores. Non lle fan dano, no sentido de que aínda lle sigue compensando nas súas contas de resultados o que venden pola comida e pola bebida fronte ao que se lles impón como multa, co cal non ten ese efecto disuasorio. Ou subimos a cuantía das multas ou cambiamos a normativa, non? Desde as organizacións que defenden os dereitos dos consumidores animan a poñer reclamacións ante prácticas deste tipo consideradas abusivas. Moita xente, moito viño, todo moi ben. Moi rico, afrutado, rollo da treixadura, dulzón, moi ben, moi ben. Ainda non arrancamos, espera un pouquiño, que temos un par de viños máis, home. Pois xa ven, en Ribadavia levan todo o día gozando así de ben, porque ali o viño está sendo o gran protagonista. Ademais, Santía é identidade da comarca e poucos son os que se resisten a unha copa de viño do Ribeiro. Xoel Rodríguez, que está ali en directo, brinda tamén por nós se podes, sabemos que hai bastante ambiente, contanos. Non dubides, David, Antía, que é o primeiro que imos facer nada máis rematar esta conexión. Os que si brindaron xa son os centros de asistentes que desta hora continúan nesta edición número 63 da Feira do Viño do Ribeiro, que conta ademais con propostas para todos os gustos, dende catas comentadas e populares dos mellores viños do Ribeiro, pasando tamén por obradoiros de cociña con nomes recoñecidos da nosa gastronomía e outras actividades pensadas en achegar este mundo do viño a todos os públicos. Unha oportunidade, en definitiva, de establecer un punto de encontro para os amantes deste produto, pero tamén unha oportunidade para coñecer durante esta fin de semana esta comarca do Ribeiro, non só os seus viños, senón tamén o seu patrimonio e a súa cultura. Por diante, aínda haberá tempo tamén para música en directo durante a noite e xa mañá o broche de ouro coa entrega de premios ás adegas e tamén aos profesionais deste sector. Por certo, que nesta edición participaron un total de 29 adegas e colleiteiros.
Ribadavia acolle esta fin de semana unha cita ineludible para os amantes dun viño que é o motor económico da comarca. Eu teño 22 anos e levo 5 ou 6 anos vindo facilmente. Eu levo vindo aquí dende que son moi pequena e cada ano pois seguimos crecendo. 29 adegas e colleiteiros presentan as variedades que elaboran. Hai obradoiros de cociña con chef e sumillers afamadas e unha cata popular para elixir os mellores viños desta edición. Buah, estamos todos borrachos, pero estamos todos moi ben, moi ben, moi ben. O viño do Ribeiro, moi ben, a verdade. Nos encanta o viño. Sí, sí. Moi rico, afrutado, rollo da treixadura, dulzón, moi ben, moi ben. Moi ben. Recomendamos vos vir á Feira do Viño do Ribeiro, é a mellor de toda Galicia. O tinto está riquísimo e o blanco tamén, está moi ben, moi rico, moi rico. Bueno, os viños todos do Ribeiro se sabes que están a un nivel altísimo sin día. Estamos vendo que hai moitísima xente, sobre todo a hora de tarde, nas horas puntas, non? Pero moi ben, moi ben. Estamos contentos. A Feira do Ribeiro supera xa 6 décadas de historia, pero cada ano conta con novidades. Unha das novidades máis importantes este ano da 63ª edición da Feira do Viño do Ribeiro é esa adaptación inclusiva a través da linguaxe de signos. É unha feira que pouco a pouco vai avanzando, vai mellorando. Outra novidade, a celebración en paralelo dunha feira de artesanía. Pois este é un dos plans que podemos realizar nesta ponte festiva que xa está en marcha de 3 días, imos polo segundo, que invita a escoller Galicia como destino. E hai varias cidades galegas que, ollo, rozan o cheo. Sí, algunhas delas son a Coruña ou Vigo, que co aeroporto de Lavacolla pechado reciben máis turistas. Pero Santiago tamén é parada obrigada para algúns. Alejandro Álvarez. Sí, compañeiros, pois durante toda esta mañá esta zona bella de Santiago de Compostela foi un auténtico fervedoiro de xente, aínda que por momentos a chuvia fixo acto de presenza. En termos xerais aquí en Galicia a ocupación rolda o 60% e se nos imos xa concretamente ás cidades esa cifra incrementase ata o 80%. Turistas sobre todo nacional, aínda que o 20% das persoas que nos visitan durante estas datas son estranxeiras. Veñen na procura de plans nas cidades, boa opción son Compostela, Vigo ou a Coruña, pero tamén outro tipo de experiencias como, por exemplo, estancias en balnearios ou tamén na natureza. Ademais, hoxe podemos comprobar que son moitos os que aproveitan estas datas de descanso para realizar o Camiño de Santiago, unha ponte do 1º de maio este ano marcada por ese peche da terminal de Lavacolla que obriga a desplazarse ata os outros dous aeroportos galegos ou tamén a coller outro medio de transporte. Yo soy de Inglaterra, de origen griego. Y estoy en el 6º día del Camino de Santiago de Ourense y acabamos de terminar aquí en Santiago de Compostela. Vengo por tercera vez en mi tercer camino, esta vez lo hemos hecho el camino portugués desde Tui y bueno, pues como siempre muy bonito todo, nos ha gustado, repetiremos más veces. Una hermosura, ideal, y Galicia llega al alma, es divina. En esta ponte son moitos os galegos, maioritariamente os do sur, os que escollen como destino turístico o norte de Portugal. Raquel Gandoi. Esta vila dende a que hoxe lles falamos, Viana do Castelo, celebra esta fin de semana unha das festas máis turísticas, a Viana Florida. Ata mañá domingo todos os recunchos locen e ulen a flores, 40.000 entre as prazas e rúas, sobre todo deste casco histórico. E aproveitando que dende Vigo, por exemplo, estamos a hora e media escasa en coche, Viana Florida estáse convertendo nun plan perfecto para un par de días, para esta ponte festiva en España, con amigos ou en familia. Viñemos nun apartamento a pasar uns 2 días a ver a Feria das Flores e xa marchamos hoxe. Nós somos un grupo de 5 persoas e viñemos a un apartamento. Estuvemos un par de días e viñemos á festa da flor porque vimos na web que era moi bonita e tal e damos un paseo por aquí. Outro pouco que hai florido fin de semana. Aquí polo recorrido que fixemos encontramos bastante turismo gallego. É porque sei como se fóramos irmáns. Nos os galegos e os portugueses, nos para lá eles para cá.
Eses son dos que aínda andan na procura dun agasallo con xeito para celebrar mañá o Día da Nai, e aí vai unha idea para os que deixan todo para a última hora. No mercado de Ponte Canedo en Ourense dedícanlle hoxe o seu Día ás Nais. Hai feira de artesanía, cestas gourmet de almorzo e degustacións de produtos dos seus postos, sen faltar, por suposto, as tortas e os pastéis para celebrar como ben merece. Unha idea para sorprender as nais e ao mesmo tempo dar a coñecer a variedade e a calidade dos seus produtos. Pois veña, onde temos que facer parada agora é en Ourense. Hoxe, ademais, é un día de intensa actividade e moitos recunchos desa cidade. Por que, Antía? Sí, David, porque están ultimando todos os detalles dos maios que mañá saen ás rúas. Laura Álvarez. Sí, son os últimos retoques para que mañá non falte detalle. Asociacións como esta levan meses prácticamente dende que rematou o Entroido preparando o seu maio. Non queren dar moitos detalles do deseño que lexiron este ano para que sexa unha sorpresa para o público, pero será, din, algo que, como sempre, represente o corazón de Ourense. Esta festa da benvida da primavera deixa oco tamén para a sátira e o enxeño en forma de coplas, as que poderán escoitarse mañá ao longo de toda a xornada e que darán boa conta de toda a actualidade. Na Asociación Cultural Os Lolailos levan semanas coa vista posta nos maios. O día que acabamos o Entroido, xa o día seguinte, pómonos a pensar que vai ser o maio. A elaboración máis ou menos é un mes. O ano pasado gañaron o primeiro premio dos maios artísticos reproducindo a fonte da Praza do Ferro. Desta vez non queren ser menos, despois de semanas de traballo, hoxe toca ultimar detalles, concretamente colocar as flores no seu maio. Hai que procurar non estropear o musgo que xa temos cosido e a flor que é un pouco máis delicada. Colocamos a erica, que en galego chamanlle uces, a xesta e carqueixa. Eso o principal. Neste tempo de maios, traballo hai abondo para grandes e pequenos. Fixemos uns collares, de que? De carrabaixas. Participamos todos, o que pasa é que sempre están os xubilados que botan unha man, veñen regar, al final son os que saben que fixeron toda a vida, son os que van dicindo como temos que facer e vamos aprendendo. Ao final hai que pasar de xeración en xeración. É bonito manter a tradición. Para ver o resultado final, haberá que agardar a mañá con todo seu maio din que será perfectamente recoñecible para a xente de Ourense. Mañá, pois xa, levar o maio, colocalo, ben, a ver se temos sorte, nos dan un sitiño que sea bastante axeitado para el, entonces a disfrutar, que é o que queda. Declarada Festa de Interese Turístico de Galicia, os maios son unha desas citas sempre presentes no imaxinario ourensán. A festa da benvida da primavera, que enche as rúas de flores, natureza, música e todas retrancadas coplas. No son pañuelos, como sabéis, que sean nuevos, sino que son pañuelo vintage, pues la mayor parte, mira, hijos de Comellas, Barcelona, la mayor parte fabricados, si no muy cerca, vamos, casi encima de nosotros. Pois máis de 2 millóns de seguidores suma en TikTok unha pequena mercería da Coruña, unha cifra, David, extraordinaria. Unha cifra que é extraordinaria, Antía, porque a coloca como a cuarta empresa galega con máis presenza nesta rede social. Un éxito viral do comercio de barrio. Repetimos, va. Acompáñame a buscar un botón. As redes sociais son unha parte máis da rutina laboral na Crisálida, un lugar cunha forza evocadora inmensa, tecida entre miles de botóns e fíos atesourados nun almacén no que Ramón, o propietario actual, aínda topa de cando en vez pequenas xoias en bellas caixas de cartón. Máis de 2 millóns de persoas entran neste pequeno mundo a través de TikTok. Quiero enseñaros los nuevos alfileteros que han llegado, que siempre parecen dulces o cosas así. Para mí todo o que sucede na tenda é contido. Si ven un can, si se me cae unha caixa de alfinetes, si ven a visitarme alguén, ou atopo unha caixa que tiña olvidada por aí. La Crisálida é a cuarta empresa galega con maior presenza na rede social chinesa, por diante únicamente as grandes marcas de Inditex e o Celta. David contra Goliat. Qué botón más impresionante y bonito. Que non lo iba a dicir a nós que unha mercería de barrio, un pequeno comercio como a nós, podía estar nesas cifras e nese ranking, ¿no?, de empresas galegas. Un éxito que utiliza para reivindicar o valor do comercio tradicional, ese que está en perigo de extinción. La Crisálida vende a máis de 30 países e recibe no seu local do centro da Coruña clientela de todo o mundo. Somos un nodo turístico agora na cidade.
vamos, é curioso dicilo, pero ven moitísima xente de fora. Pois a semana pasada xuntouse aquí unha persoa de Tampa, de Estados Unidos, unha mexicana e un rapaz argentino que viña a comprarlle a súa muller. E todos estaban de paso na cidade. Xente de paso e clientes de toda a vida encóntranse nesta pequena mercería viral especializada en labores. As cousas das redes sociais e ademais aí en la crisálida poden atopar calquera tipo de botón antigo. E negocio de barrio, que é o máis importante. Iso sobre todo. Agora o que toca son os deportes. Si, detémonos na vitoria do Deportivo ante o Leganés. Irene. Si, comezou a xornada na segunda división co Deportivo recuperando posto de ascenso directo. Uns minutos e estamos co resumo deste partido.